Ola, moi bo día. Feliz día das letras galegas. Estamos na Biblioteca América, un exemplo da xenerosidade dos galegos de Acolá, dos galegos de América para que a súa terra. Isto foi froito do desexo de un galego que vivía alén do Atlántico para que os galegos da Galicia territorial tiberan cada día máis sabiduría. Ese é o que celebramos hoxe, as nosas letras. Aquelas persoas que ao longo da súa vida dedicaron e entregaron o seu saber a facer máis grande a cultura galega. Este ano acordámonos como non dun desos galegos que tivo que deixar a súa terra e incorporouse á emigración pola vía do exilio. Florencio Delgado Gurriarán deixou a súa Valdeorras querida para chegar a México, pero desde ali seguiu construindo Galicia, seguiu construindo a cultura galega. Eu quero pedirvos que neste día celebremos a nosa cultura por o símbolo máis importante que temos, porque sin lingua a cultura galega sería doutro xeito ou non sería. Polo tanto, feliz día disfrutadeo moito, celebradeo en galego. E non vos perdades de vista a nosa página web Galicia Aberta, porque hoxe tamén ten moitos elementos de celebración, sobre todo que nunca nos esquecemos para os máis cativos, porque eles son os primeiros que teñen que empezar a celebrar as nosas letras. Feliz día.